Eu que non veño a buscar ningún titular, non teña como resposta ao sector naval a unha pregunta que ten que ver con Alcoa. Bueno, como vostedes saberá, tras o proceso no mercado energético que tivo que ver coas últimas subastas do Servicio de Interruptibilidade, a situación dos traballadores de Alcoa continúa como sempre, ante incertezas e ameazas que poden poñer en risco 400 postos de traballo, todo derivado dun mercado energético donde o Partido Popular e os poderes deste país o que tratan de garantizar son os grandes beneficios en bolsos de grandes cantidades para as multinacionais sin que eso teña que ver con unha situación de estabilidade para o emprego ou, cando menos, de inversión futura que deixe claro que o emprego en Alcoa Coruña se pode plantexear cara ao futuro con certa estabilidade. Non só iso, sino que o modelo que vostedes adoptan significa que é moi caro para a cidadanía, para o consumidor final e o que sí que se consigue son grandes apoios para a industria que me gustaría que incluso vostede pudera cuantificar en cantos millóns de euros ou en cantos miles de euros por empregado se poderían transformar se fosen directamente os empregados. Por tanto, non só que plantexamos é se van vostedes a condenar a plantilla de Alcoa a que ano tras anos estean auga ao cuello dos seus postos de traballo ante a utilización por parte da empresa da súa plantilla para obter beneficios económicos que lles garantan eses beneficios que logo son investidos fora de Galicia, incluso fora do Estado. Ou se, pola contra, vostedes van tomar decisións sobre esta empresa como se tomaron outros gobernos autonómicos, como pode ser o asturiano. Vostedes sabe que a día de hoxe a dirección da empresa continúa coa posible ameaza, continúa coa incerteza sobre os postos de traballo, na mentras, eso sí, acadou unhas situacións de compra de enerxía moi beneficiosas. Nese sentido, o que esperamos é que nos diga en este proceso que vai a facer a Xunta, o que fixo, ou vai a permitir que esteamos nesta situación un ano máis esperando en que momento a empresa utiliza, digamos que, como parapeto os traballadores para o seu beneficio empresarial, ou se vostedes teñen encima da mesa algún proxecto para cambiar este modelo enerxético que nos permita un marco máis estable, que xenere certezas, que xenere calidad de emprego e que permita, polo tanto, decir que eses 400 empregos que son fundamentais para unha comarca e unha provincia como a Coruña se poden manter no tempo e non son simplemente utilizados, insisto, para que unha empresa obteña beneficios nun modelo, nun marco enerxético onde os únicos beneficiados son a empresa e as eléctricas, porque temos que recordar que as eléctricas son subvencionadas despois por parte do Estado e o que sí que acaba pagando estas cantidades son os destinatarios e os usuarios finais. Por tanto, espero a súa resposta e que non veña con resposta sobre exemplo sobre PEMES.